Saúdos, que tal? Boas tardes. O destino dun buque con 6.500 kilos de cocaína era o Porto de Vigo. Axentes especiais da Policía Nacional e da Armada Española interceptaron o barco a 600 millas das Illas Canarias. A DEA norteamericana alertara a comezos de outubro deste envío dende Panamá. O mercante transportaba na súa bodega as toneladas de droga. A partir de mañá luns e durante 21 días, o Goberno galego suspende feiras, concursos e certames de gando pola dermatose nodular. Na nosa comunidade non hai ningún caso, pero é unha medida de control. Tamén se proíbe a entrada á comunidade de animais procedentes de explotacións situadas nas zonas restringidas. E a partir de mañá quedarán suspendidos todos os mercados, feiras, o mercado de Silleda, de Santiago e calquera outra feira para evitar que nesa circulación de gando poida minimizar os riscos, non? E xa hai 2 detidos polo roubo das xoias do Louvre. Unha semana despois, a policía francesa logrou dar con 2 dos 4 sospeitosos. Teñen alrededor de 30 anos e contaban con antecedentes. Pilláronos no aeroporto cando trataban de marchar do país. O valor das xoias roubadas alcanza os 88 millóns de euros. Impedir a entrada en Galicia da dermatose. Non, imos ver agora. É a sexta edición do Son da Gaita. Son as protagonistas hoxe en Pollo, como poden escoitar distintas interpretacións que estiveron facendo soar os mellores gaiteiros nesa zona de Pontevedra. Impedir a entrada en Galicia da dermatose nodular é o obxectivo das medidas preventivas que puxo en marcha a Consellería do Medio Rural. Quedan canceladas as feiras de gando vacún e establécese unha corentena pros animais que cheguen dende fora da comunidade. As medidas preventivas entran en vigor este luns e vanse manter polo menos durante 21 días. En Galicia non se rexistraron casos de dermatose nodular, dai que se busque blindar as explotacións. Xa non haberá feiras, poxas nin outros eventos en que convivan os animais. Ademais, establecese un período de 21 días en que as reses que cheguen dende fora de Galicia estarán en corentena e inmobiliza a totalidade das explotacións que as reciben. Estas granxas vanse someter a control veterinario e teñen a obriga de desinsectar todos os animais e tamén os vehículos de transporte que traen gando de fora da comunidade. Falamos cos tratantes, falamos cos matadeiros, falamos con gandeiros, están preocupados, evidentemente, eles son os máis interesados en que a enfermidade quede reducida a ese lugar onde está, que é en Girona. A dermatose nodular é unha doenza vírica que afecta aos bóvidos e que se contaxia pola picada de insectos e parasitos. Chegou a Italia e Francia no verán e o 3 de outubro detectouse en España o primeiro caso nunha explotación de Xirona. O PPDG pedirá explicacións ao Goberno Central sobre a gratuidade e a transferencia a Galicia da AP9. Será este martes no Congreso na Comisión de Transportes. Os populares galegos consideran que o Goberno non ten vontade para liberar de peaxes a autoestrada máis usada en Galicia. Consideran tamén decepcionantes as emendas presentadas esta semana polos socialistas á lei de traspaso de autoestrada. Despois de case 6 anos de espera e máis de 60 bloqueos no Congreso, os populares non entenden que o PSOE se rebele, din, ante a decisión unánime do Parlamento de Galicia e ante o desexo de todos os galegos. O xornal ABC publica hoxe unha entrevista co presidente da Deputación da Coruña e alcalde das Pontes sobre varios asuntos de actualidade. Entre eles, sobre por que o PSOE se instalou non a Altri. Valentín González Formoso explica que a culpa de todo é da propia empresa. Di non entender como un país pode rexeitar 1.000 millóns de euros para un proxecto tecnolóxicamente seguro, di, e moi avanzado, porque é de nova xeración. A secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, Paula Prado, denuncia un ataque do nacionalista Rogelio Santos Queiruga na rede social Xe. Santos Queiruga fora número 4 polo BNG nas eleccións europeas de 2024. Este é o chío que denuncia a Popular. Nel, Santos Queiruga di
que se sente noxo polo que Paula Prado di. Asegura que Prado ten necesidade dunha bomba na súa zona íntima. Noutro chío, Prado insta o BNG a prescindir para sempre deste divulgador de odio e violencia. E engade, o comunismo do BNG consiste precisamente niso, intentar silenciar e poñer na diana a quen non pensa como a eles, e por iso me botan as súas sordas. Comeza unha semana clave e complicada para o Goberno Nacional. Mañá Pedro Sánchez saberá se Junts racha o pacto de goberno e o xoves terá que responder no Senado ante a Comisión de Investigación do caso Coldo. Dende o PP queren que aclare se cobrou do partido sobres con cartos en efectivo e, de ser así, de onde proviñan eses fondos. O presidente Sánchez confía en acabar a legislatura. Nosotros a seguir gobernando e a seguir avanzando. E iso que se lle presenta unha semana complicada. Terá que respostar ante os senadores do PP sobre o último informe remitido pola UCO que acredita que Ábalos e Coldo recibían en Ferraz sobres cheos de billetes, segundo a UCO, sen declarar. Que cuente todo lo que sabe, que diga que lo tapó y que ahora está dispuesto a colaborar con la justicia. Tamén será coñecedor de que o seu exsecretario de organización, Santos Cerdán, agora en prisión, podería ter cobrado comisións ilegais a cambio de supostos amaños na adxudicación de obras públicas. Hay que confesar lo que has hecho y tendrás que irte. Oye, y os digo para concluir, si miente, irá al juzgado. Y si dice la verdad, también. A comparecencia de Sánchez o xoves no Senado unese o ultimátum de Junts da semana pasada. I començar a parlar, senyor Sánchez, de l'hora del canvi. Moltes gràcies. Os independentistas poderían retirar o apoio a Sánchez. Que es la hora de que los socios de Sánchez se den cuenta que están apoyando a un gobierno corrupto, que además los ha engañado. Fronte ás ameazas, o presidente sitúa o PSOE como partido da cohesión territorial. Que nosotros nos erijamos en lo que realmente somos, el partido del Estado del bienestar, de la cohesión social, de la justicia social, de la cohesión territorial. Sánchez podería comezar a semana sen respaldo da maioría na Cámara Baixa. Un mercante con 6.500 kilos de cocaína foi abordado pola Policía Nacional preto das Illas Canarias. A droga tiña como destino o Porto de Vigo. Ten máis datos Demetrio Morenza. Sí, unha operación que se levou a cabo este pasado día 22. Foron os grupos especiais de operacións da Policía Nacional respaldados pola Armada os que levaron a cabo esa abordaxe a este barco a 600 millas das Illas a Canarias. Foi a DEA, do Departamento de Estados Unidos de Loita contra a Droga, o que o pasado día 8 alertou desa operación que se estaba levando a cabo por parte dunha organización criminal internacional de trasladar polo Atlántico esa cantidade, unha cantidade considerable de droga. Así que as autoridades españolas decidiron abordar antes de que chegara a terra eses 6.500 kilos de cocaína. O buque, que tiña a bandeira de Tanzania, partira de Panamá e o seu destino era este porto, o de Vigo. Grazas, Demetrio. Un home resultou ferido de gravidade esta mañá no incendio da súa caravana instalada na praia de Tuia, de Bueu. Sucedeu hoxe sobre as 7:30 da mañá. O ferido, de 49 anos, sufriu queimaduras de segundo grao no corpo e de terceiro na cara e tivo que ser trasladado ao hospital. Agora investíganse as causas que provocaron o lume. E a Garda Civil auxiliou case 1 milleiro de pasaxeiros pola avaría dun tren de alta velocidade en Vallobar, en Huesca. O convoi facía o percorrido Barcelona-Madrid. Nas tarefas de auxilio participaron tamén Protección Civil e o 061. O dispositivo suministroulles aos afectados comida e auga, ademais de prestar asistencia sanitaria a unha persoa de idade avanzada que se sentiu indisposta. Os pasaxeiros foron evacuados sen incidentes e esperaron máis de 3 horas para continuar a viaxe noutro convoi. O tren de alta velocidade avariado pertence a unha compañía ferroviaria filial da francesa SNCF, que opera en España e Francia. Xa hai 2 detidos polo roubo das xoias do Louvre. Unha semana despois, a policía francesa logrou dar con 2 dos 4 sospeitosos. Teñen alrededor de 30 anos e contaban con antecedentes. Pilláronos no aeroporto cando trataban de marchar do país. O Louvre, unha das xoias museísticas máis visitadas do mundo e con máis controis de seguridade para entrar. En pleno centro de París, milleiros de persoas fotografan as pezas de valor incalculable
para recordar as viaxes das súas vidas. Outros fotografan, ademais das xoias, os edificios. Controlan os horarios dos traballadores, as cámaras de seguridade e, de súpeto, a realidade supera a ficción. Saltan as alarmas, faltan xoias, os nervios desátanse entre os responsables do museo, pechan o Louvre ao público e chega a Brigada Francesa de Represión do Vandalismo para investigar. O mundo inteiro abre os seus boletíns co roubo e horas despois xa se sabe que levaron xoias, en total 8, de valor histórico e patrimonial incalculable. Tesouros reais que pertenceron a varios soberanos franceses, entre eles a emperatriz Eugenia, a muller de Napoleón III. Os ladróns, 4 supostamente, tardaron tan só 7 minutos en levar o botín valorado en 88 millóns de euros. Foi un roubo de película. Actuaron cun camión equipado cunha plataforma elevadora, ataviados con chalecos amarelos e cascos de moto. Romperon unha ventá empregando serras radiais e conseguiron levar o botín, pero o plan resultou frustrado, por pouco. Os axentes tardaron tan só unha semana en dar cos amigos do alleo. Hai 2 detidos, pillarnos en 2 aeroportos, o Charles de Gaulle en Saint-Denis. Un quería fuxir a Alxeria e outro a Malí. Agora falta saber quen son os outros 2 sospeitosos e tamén o paradoiro das xoias. Deteñen 7 persoas por roubos nunha vintena de empresas en Valencia e Castellón. Forzaban as entradas de supermercados e cooperativas con mazas e lograron un botín de 120.000 euros. Os arrestados anulaban as alarmas, inutilizaban as comunicacións e levaban todos os cartos que encontraban. Seguían un patrón similar en todos os asaltos. Ían ca cara tapada e amosaban un alto grao de especialización para evitar que os identificasen. A Arxentina celebra eleccións legislativas de metade de mandato para renovar parcialmente o taboleiro parlamentario. A cita preséntase como un plebiscito sobre os 2 primeiros anos do goberno ultradereitista de Javier Milei. A Arxentina vota para renovar parcialmente a Cámara de Deputados e o Senado. A cita ven medir a aprobación popular ás políticas de Javier Milei no Ecuador do seu mandato. En Argentina, como en otros países, las elecciones intermedias sirven como termómetro para que el gobierno se mida ante la sociedade. Os comicios collen a Milei coa popularidade en mínimos pola inestabilidade da economía, as denuncias de posible corrupción, como a que afecta a súa irmá e a demisión de varios ministros. Con todo, a súa formación, La Libertad Avanza, hoxe minoritaria nas 2 cámaras, aspira a sumar as cadeiras suficientes para profundizar no seu programa económico ultraliberal. As enquisas previas non aclaran se o vai lograr. A esquerda peronista, que xa gañou os comicios provinciais de Bos Aires en setembro, andalle cerca en estimación de voto. Se repite éxito, consolidaría o novo gobernador de Bos Aires, Axel Kicillof, como un dos principais aspirantes presidenciais para 2027. A inxerencia de Trump, que condicionou o auxilio financeiro á Arxentina ao triunfo da forza gobernante, tensa ainda máis a polarización. Para los votantes de Milei o del PRO, del centro a la derecha, esta es una buena noticia que aparte tranquiliza a la incertidumbre financiera y cambiar a Argentina, pero para los votantes de Fuerza Patria es algo irritante que genera rechazo. A Asociación de Correspondentes Estranxeiros no país denunciou obstáculos do oficialismo á cobertura, denegando ou cancelando acreditacións para entrar aos lugares claves do día, como a sede da formación de Milei. Nos comicios arxentinos, os cidadáns que viven no exterior, case 500.000, non están obrigados a votar, pero se queren facelo, teñen que achegarse ás respectivas delegacións territoriais. Os arxentinos censados en Galicia poden exercer o seu dereito ao voto no Consulado de Vigo. Son preto de 8.000. Pero aquí tamén estamos sumando as persoas que viven en Asturias, León e Zamora. O grosso está, iso sí, na nosa comunidade. Tamén nos chama a atención o número de galegos que na nosa comunidade teñen a dobre nacionalidade. Deciden tamén nestas eleccións legislativas e son 150.000. Importante recordar neste punto que o cambio de domicilio é prioritario para poder votar, porque realmente poderíamos estar a falar dunha cifra preto de 40.000 arxentinos no noroeste peninsular. Oxe, achéganse ao Consulado de Vigo para decidir sobre o seu goberno. Ali está Xoan Pereira. Si, os arxentinos que xa fixeron o cambio de domicilio no seu DNI e residen no noroeste da península
teñen que vir ata este edificio do centro de Vigo para depositar o seu voto presencial. Neste consulado xeral están censados alrededor de 8.000 electores que viven nas 4 provincias galegas en Asturias, León e Zamora. Son 1.000 votantes máis que nos pasados comicios. O voto en Argentina é obrigatorio, pero non para os que viven no exterior. Iso fai que o nivel de participación sexa máis ben baixo, sobre un 5%, aínda que a posibilidade de cambios na política do seu país motiva que moitos cidadáns fagan un esforzo de recorrer uns cantos kilómetros para votar. Ás 8 da mañá abriron as 4 mesas electorais habilitadas no Consulado Xeral da República Argentina en Vigo. Ata aquí deben desplazarse os case 8.000 votantes residentes en Galicia, Asturias, León e Zamora. Vivo en Ponferrada, en el Bierzo, y voy a cumplir lo que manda el Estado. Nosotros vivimos acá, en Vigo, ya hace 5 años, más o menos 5 años, y es la primera vez que votamos acá. A cifra estimada de arxentinos que viven en Galicia rolda os 40.000, pero só están incluídos no censo do exterior os que lle figuren o DNI o domicilio en España, porque se non fixeron o cambio non poden votar. Como tengo residencia fiscal en Argentina, todavía tengo el domicilio en el DNI de Argentina. Entonces, por eso no puedo votar. Me da mucha pena. Exercer o voto é obrigatorio en Argentina, pero non para os residentes fora. Unha circunstancia, ademais do desplazamento, que incide na participación. El porcentaje de participación al exterior es bajo, se ha incrementado un poquito en los últimos años, pero no suelen venir todos los que podrían venir a votar. ¿Pero de qué orden? Puede andar en el 5% aproximadamente. A renovación da metade do Congreso dun terzo do Senado pode implicar cambios na gobernanza do país que moitos ven como un aliciente para depositar a papeleta. Estamos tratando de, creo yo, en un cambio, en un proceso de cambio que es muy importante y así que nada, seguimos bastante la política en Argentina, yo personalmente. A ver, siempre con la esperanza que aunque no sé qué pasará de mi vida, sí volveré, pero quiero que el país salga adelante. Y voto sobre todo por la democracia. Ata as 6 da tarde están abertas as urnas no Consulado Vigues. Catherine Connolly é a nova presidenta de Irlanda. Co 63% dos votos, a candidata de esquerda convértese na 10ª xefa de Estado da República. Connolly, de 67 anos e abogada de profesión, logrou conseguir o apoio da xuventude irlandesa. A súa candidatura foi avalada por unha alianza de partidos de esquerda, encabezados polo histórico Sinn Féin. Unha festa de benvida nunha universidade estadounidense, a de Lincoln, acabou en traxedia. Unha persoa morreu e outras 6 están feridas despois dun tiroteo. A policía investiga que pasou, aínda que xa detiveron unha persoa que portaba unha arma. Dase a circunstancia de que a Universidade de Lincoln foi a primeira en ofrecer educación superior a rapaces de ascendencia africana e de que hai un par de días produciuse outro tiroteo similar nos arredores de outra universidade históricamente afroamericana, a de Howard, en Washington. O 26 de outubro lémbranse as persoas que viven con dano cerebral adquirido. Estímase que máis de 500.000 en España. É un día para sensibilizar e para situar en primeiro plano as necesidades dos afectados, que demandan unha atención integral, inclusiva e universal. Na Coruña celebrárono en María Pita, con deportes adaptados e actividades de concienciación. Pilar tivo que lidar ao mesmo tempo coa dor polo falecemento do seu home e coas secuelas dun ictus que lle afectou sobre todo a mobilidade. Foi hai 5 anos. Es frustrante, porque yo hacía muchísimo ejercicio, me gustaba la montaña y fíjate el cambio. Conseguiu adaptarse a unha vida drásticamente diferente e recuperar moita autonomía co seu esforzo e co acompañamento da Asociación de Dano Cerebral da Coruña. O labor deste colectivo e tamén o dos profesionais sanitarios é algo que destaca Enrique, que en 2021 sufriu un accidente cerebrovascular durante as vacacións do verán. Se pode pasar en calquer momento. É moi importante que estemos, que poñamos os medios e teñamos as condicións para cando isto che pase ter onde apoiarte e onde ir a saber o que tens que facer.
Non faltaron a dobre celebración na Praza de María Pita, a do Día Nacional do Dano Cerebral Adquirido e a do 25 aniversario da Asociación Coruñesa, que mantén reivindicacións históricas como a necesidade dun censo estatal de persoas afectadas ou a creación dun código diagnóstico específico no momento da alta hospitalaria. Resulta que una persona entra con un ictus y sale con el alta del ictus, pero sin ninguna referencia a las secuelas. Y es muy posible, en algunos casos, de por vida. Va a tener secuelas de por vida. Entonces necesitamos que en algún sitio aparezca reflejada esta necesidad. Demandan máis recursos e servizos mellor coordinados para atender os pacientes e apoiar as familias, que tamén deben aprender a convivir co dano cerebral adquirido. Co Día dos Defuntos, a menos dunha semana de celebrarse, son moitos os que se achegan aos cemiterios a cumprir ca tradición de limpar e a decentar os lugares onde xacen os seus seres queridos. Unha tradición na que cepillo, auga e flores ornamentais resultan fundamentais. O Dira Flavián Padrón é un deses cemiterios onde as flores e as candeas crean un ambiente especial o Día de Defuntos. Pero ata esa efeméride moitos son os fregueses que acoden ás tumbas para limpar e a decentar os estragos do paso do tempo. Hai que vir limpiar, que se ven a chuvia despois, pillémonos como as sopas. Para a semana mucho máis, eso el día está así de gente. Con defuntos tan ilustres como Camilo José Cela ou Rosalía de Castro, que permaneceu soterrada temporalmente neste campo santo durante media década, os fregueses acoden solicitos por estas datas a cumprir ca tradición, provistos con cepillos, produtos de limpeza e moita paciencia. Eu veño casi todos os domingos a traerlle flores, e se ten unha erva voulla sacando, e se vexo que me está así polo... Uns días que vexo así un pouco, tamén lle dou un repasiño. Cementerios en Ir hai moi poucos como este. Están todo o ano con flores. E hai moitos cementerios, mesmo vese onde eu son de Rois, que o San Roque, San Mamé de Rois, ese dá pena. Para outros devotos é unha práctica habitual, polo que teñen moito adiantado. Vimos todos os sábados a poñer flores, que este cementerio está hecho de flores. Sempre, todo o ano. Para a semana vimos a limpiar todo máis, e o Día de Defuntos traemos as flores. Esto se tiene que hacer casi obligatoriamente porque están nuestros difuntos aí e el día del difuntos tienen que estar guapos. Un ano máis o prezo das flores é un dos temas máis recorridos, aínda que para sortear a inflación nada mellor que dispor de produción propia de ornamentos vexetais. As flores cada ano suben un pouquinho máis, como sube todo. Eu flores teño eu, non sei se van caras e se van baratas. Compro as plantas e plantos na horta. Esta fin de semana moitos aproveitaron a falla de choivas para adiantar os traballos de limpeza. O Día de Defuntos xa só esperan que tampouco chova e poidan homenaxear os seus co máximo merecemento. A popularidade do Nadal de Vigo traspasa fronteiras. A espectacular iluminación da cidade chegou ata o Reino Unido, onde varias axencias de viaxes inclúen xa a visita ás luces viguesas nos seus paquetes turísticos. María Sabarís. O Nadal de Vigo está tamén de moda entre os viaxeiros británicos. Varias axencias do país ofertan paquetes para viaxar á cidade olívica no mes de decembro, onde o prato forte son as luces de Nadal. Delas din que son como un conto de fadas e que non existen outras iguais. Outras propostas aproveitan a viaxe a Vigo para percorrer outras zonas de Galicia como a Coruña ou Santiago ou mesmo o norte de Portugal. E un dos atractivos destas ofertas son os seus prezos competitivos, con estadías dunha semana por menos de 500 euros. As luces de Vigo entran así na listaxe de atractivos galegos que cada vez teñen máis presenza no mercado turístico británico. Grazas, María. Tralo cambio de hora desta noite, é tempo de afacerse o horario de inverno e adaptar pouco a pouco a nosa rutina. Un proceso que a máis dun pode selle facer costa arriba durante os primeiros días a causa dos efectos que o cambio horario pode ter nos nosos ritmos biolóxicos. Nuño. Si, co hora recén cambiada, a pasada noite houbo 60 minutos máis para descansar. Con todo, máis tempo para dormir non sempre se traduce nun mellor descanso. De feito, nas xornadas posteriores a un cambio horario é habitual que sexan moitos os que atopen dificultades para conciliar o sono ou mesmo cambios de humor ou apetito. Isto débese a un cambio nos nosos ritmos biolóxicos, que nos casos de algúns poden prolongarse ata unha semana, aínda que hai persoas que non os notan en xeral. Mal humor incluso. No, en principio non. A min simplemente non me gusta porque basicamente vives de noite. Porque se traballas, sales de noite e chegas de noite. A min despois físicamente non me afecta en nada. Gustarme nin un pouquiño. Sobre todo descanso. Lo noto, y la niña que es pequeña también.
lo do primeiro día dá mucho a lata, la verdad. No, a mí non me afectou en nada. Ahora preferiría que non a cambiaran, eso está claro. A min co horario este que queda ahora era suficiente. Cada festa ten as súas lambonadas. En estes días previos á celebración de Todos os Santos e de Defuntos, as chulas e os osos de santos non poden faltar nas pastelarías. Días antes de Todos os Santos e de Defuntos toca levar a tradición á mesa cos doces típicos destas datas. Porque é un produto típico que a todos nos gusta, vamos, que sempre picamos. Vimos por un pouco de pastel de santos e tal, porque temos unha amiga aquí en Santiago e vamos tomar un cafeliño con ela. Son receitas antigas que xorden do aproveitamento de produtos de temporada como as amendoas ou a cabaza, elaboracións sinxelas que aínda funcionan como as chulas ou os osos de santo. Temos os buñuelos de nata, de crema e de chocolate, temos os huesos de bastantes variedades, Os buñuelos de toda a vida. Nos chamou a atención, o primeiro que nos chamou, a min polo menos, o primeiro que me chamou a atención foron os buñuelos, que me gustan, me encantan. Co tempo incorporáronse sobremesas de outros lugares da península como os pestiños ou os panellets e tamén outros doces con decoracións relacionadas coa temática do Samaín. De chocolate con calaveras e... Moreas de propostas para todos os gustos que xa están dispoñibles, ás que tamén podemos sumar outros doces do outono como castañas, chulas de calacú ou doce de marmelo. A Feira Gastronómica L de Lugo celebra a súa quinta edición esta fin de semana. Máis de 200 expositores que sitúan este evento como un dos máis potentes do noroeste de España. Hai moitísimas actividades pros profesionais da hostalaría. Paula Cantelar. Sí, David, de feito hai show cookings por parte de distintos chefs e ollo mesmo a competición para buscar a mellor hamburguesa L de Lugo, na que tanto cociñeiros galegos como asturianos terán que poñer en riba da mesa distintas propostas de hamburguesas orixinais e con produtos galegos especialmente lucenses. Aquí nesta feira L de Lugo o que se intenta é poñer nesta quinta edición en valor as empresas distribuidoras que son aquelas que permiten que os produtos desta provincia, especificamente de Lugo, poidan chegar ao obxectivo final ao consumidor. Aquí hoxe tamén mañá, aquelas persoas que se acheguen e que merquen os seus tickets poden probar distintos produtos de denominacións de orixes moi variadas, entre elas tamén atopamos queixos, cafés, incluso doces e ollo, que hai máis que comida, tamén hai actividades para os máis cativos e mesmo música. Un xamón moi especial dende Jabugo. Estamos aquí para ofrecer a todas as persoas que pasen por aquí os platinos a un precio maravilloso e unha degustación para que coñecen este produto que é un referente gastronómico. Cachena con cuscús. ¿Y qué tal estaba? Espectacular. Con cuscús espectacular. Mucho ambiente tal y llenando un poquito el estómago. ¿Qué estáis comiendo ahora? Esto, la verdad. Bueno, sabemos, es una especie de estofado, está bastante rico, pero ponía que era un brioche, pero es un estofado, es lo que estamos comiendo. Está bastante rico, ¿eh? Está bueno. Sí. Soas que se achegaron a probar as propostas gastronómicas desta feira, pudemos ver o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, percorreu este mediodía os postos do Pazo de Congresos de Lugo para coñecer e degustar os produtos máis selectos das nosas denominacións de orixe. Son un animal clave na alimentación de todo o mundo, sobre todo polos ovos, pero tamén pola súa carne. Falamos das galiñas, que chegaron á península hai miles de anos como alimento, pero tamén como animal de pelexa. España conta con 22 razas recoñecidas. Entre elas non está a galiña piñeira, unha das dúas razas que temos en Galicia e que loita por ser recoñecida como tal. Aquí, esta galiña é capaz de pôr 150 ovos anualmente, ten máis perna e zanco, menos peituga, é idónea para facer guisos, e sobre todo o sabor recorda bastante o faisán. A única raza recoñecida galega polo momento é a galiña de Mos, que pode pôr 80 ovos ao ano, a súa carne ten menos graxa, é máis escura e de sabor máis intenso. Esta última conta cunha protección especial e hoxe estivemos nunha expo degustación en Castro de Rei.
Organizada polo Concello e a Asociación de Criadores de Galiña de Mos, a feira quere reivindicar e dar a coñecer esta raza autóctona que estivo a piques de desaparecer a principios do século XX. Eran unha serie de galiñas que existían polo interior de Galicia e principalmente pola Terra Chá, moi grandes, que se facían capóns de diversas calidades, e entón o capataz daquela granxa, que era da parroquia de San Xiao de Mos, Concello de Castro de Rei, dixo, coño, pero se esas galiñas hai nas na miña casa, e entón colleron ovos da parroquia de San Xiao de Mos, como esta foto, esta imaxe que temos detrás, que é do 1936, que é precisamente daquela granxa, e por iso lle puxeron o nome de raza Mos. Hai concurso exposición para premiar os mellores exemplares destas aves, moi valoradas pola calidade da súa carne escura e as súas características nutricionais. Que ter unhas cualidades que o que marca o estirpe da raza, non? Que teña bon pelaxe, que teña un bon rabo, que, bueno, todas estas cousas, a cresta que é moi importante, que nos galos ten 3 chícharos, que non sea moi alto, nas galiñas teñen unha cresta moi pequeniña. As galiñas e os galos son os protagonistas dun evento no que os asistentes poden degustar distintas preparacións e animarse a participar en xogos populares como o da billarda. Máis de 60 aves participan esta fin de semana no Campeonato Galego de Cetrería, que se celebra na Terra Chá, un evento no que hai inscritas aves procedentes de diferentes provincias españolas e que este ano chega á 22ª edición. Os concellos chairegos de Cospeito e Vilalba comparten a celebración do Campeonato Galego de Cetrería e dúcias de persoas participan dunha afección que trae visitantes dende distintos puntos da península. Vengo de Tarragona. Y nada, la cetrería para nosotros es una forma de vida, es una manera de vivir. Y bueno, es una cosa muy bonita, es una cosa que no se practica mucho tampoco. Y bueno, ¿de dónde sois? De Palencia. A difusión da cetrería é un dos obxectivos deste campeonato. A xente que teña esa inquietud, pois que vexa que hai unha asociación de cetrería e que poida facerse cetrero nun futuro, se é moi pequeno, ou no presente, se xa ten unha edad que poida manexar as súas aves, nós desde a Asociación Galega de Cetrería pois damoslle as pautas necesarias para que correctamente poida acceder pois a unha ave de presa e disfrutar tamén como a nós estamos facendo agora ca súa ave no campo. Neste certame compítese en 5 formas de voo. Pequenas aves, saltanería, baixo voo Harris, baixo voo Azores e man por man, que se fai con falcós. Como presas se empregan perdices e paspallás. Bueno, a cetrería é unha moeda de caza minoritaria, pero gracias ao traballo que estamos a realizar, xa non só a través de campeonatos, estamos intentando conseguir o BIC, que se declare como ben de interés cultural, xa está na Xunta, estamos ás pensas de que se aprobe, se conseguimos eso sería un escudo genial para esta modalidade. Estímase que en Galicia haberá uns 150 cetreiros. Os artistas ourensáns abren os seus talleres ao público nunha iniciativa que pretende achegar o proceso creativo á xente da rúa. Estudios Abertos celebra a súa segunda edición con creadores xa consagrados e promesas emerxentes das distintas ramas artísticas. As esculturas de Manuel Buciños reciben os visitantes resplandecentes baixo un sol radiante, o mesmo que ilumina o taller do artista. 40 anos de acción creativa concentrados nun único espazo. Sí, toda, desde que acabei Bellas Artes, hai obras de primeiro ano que acabei Bellas Artes hasta hoxe. A iniciativa dos Estudios Abertos naceu o ano pasado para achegar os creadores ao seu público nunha cidade que se louvaba de ser a Atenas de Galicia. Deixou de selo, entonces eu creo que isto dalle vida para a xente ben, está a gusto, conoces os artistas e a obra que estamos facendo. Participan máis de 30 artistas de distintas disciplinas, 19 espazos repartidos entre a cidade e varios concellos da provincia. Dar a coñecer todos os artistas locais que temos aquí na provincia de Ourense, que son moitos, e moitos deles non se coñecían entre eles. Os propios artistas son os guías nos seus talleres. O de Mondeván era antes unha farmacia. Y se ve el fregadero allí, que claro, era la botica de la farmacia donde hacían los ungüentos y todo, y cuando pasaba por aquí ya dije, ¡buah, es que esto está para lavar los pinceles! Claro, es que este local es para mí, ¿no? Noto que hai bastante xente que coñece moi traballo, sobre todo de rúa, e que está moi interesada en coñecer o traballo que hai no estudio. É un espacio, para mí, multidisciplinar. Xusto ver onde nace todo, pois é realmente moi interesante, moi interesante.
Mondevan foi precisamente o gañador do premio Adquisición que outorgou o xurado por unha pulpeza nunca exposta que, como os estudios abertos, integra modernidade e tradición. Din que é un dos instrumentos máis distintivos do noso folclore, a gaita. En Pollo, hoxe son as protagonistas e soaron a esgalla. Tócanse distintas pezas tradicionais nun encontro que congrega a moitos intérpretes. Comeza a parte artística desta edición do Son da Gaita e os instrumentos arrincan a soar, soas ou en polifonía, con diferentes repertorios. Todas as gaitas teñen cabida neste encontro. É xuntar, unha vez ao ano, pois as diferentes maneiras de entender o instrumento no país, non? Que non hai unha única gaita galega, nin hai un único xeito de tocala. Somos unha tribu de gaiteras e de gaiteiros e de artesáns tamén, e xuntos formamos unha familia tremendamente extensa. Somos unha das comunidades autónomas onde a música patrimonial ten un arraigo social moi significativo e máis importante. Só unha muller no cartel de solistas, Nadia Vázquez, que reivindica o papel das gaiteiras na nosa tradición musical que moitas delas manteñen desde a infancia. Con 8 aniños e supoño que gracias a miña nai, porque sempre cantaba mentras ela ataba, ela é herdeira, e eu supoño que pola súa influencia pois escollín a gaita no conservatorio e aquí estou 20 anos despois. Nunca imaginaba que eu, por exemplo, podería tocar por todo o mundo, ¿no? Gracias á gaita, o sea, que estou super agradecida e contenta. Tamén os artesáns cualifican o momento actual como o máis brillante na historia da nosa gaita. Aí hai unha mina para investigar, o sea, entre o que había antes e aplicar o que sabemos agora da gaita moderna, da gaita contemporánea, o sea, podemos sacar un híbrido aí de unha gaita pois con unhas posibilidades enormes. A xornada remata a partir desta hora cunha comida foliada coa actuación de Pelica de Can e coa dos artistas que se queiran unir ao longo da sobremesa. Veña, pasan xa das 3 da tarde, momento de coñecer que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega. Moi boas, María. Moi boas. Hoxe na Hora Galega falamos de cartos, canto custa aforralo. Segundo varios estudos, aforramos un 15% do que gañamos. Pois hoxe saímos á rúa a preguntarlles aos galegos canto conseguen aforrar. E, por suposto, estaremos cunha experta que nos dará os consellos para conseguilos. Que estou segura que non están aforrando nada estes días son os que se casan nos vindeiros meses. Pero, bueno, se sabe ben, é unha vez na vida, non? Hoxe estaremos nunha exhibición con todas as tendencias en bodas e os que sempre son tendencia, por suposto, son os carteiros rurais. Hoxe queremos poñer en valor a importancia do seu oficio, que era a nosa conexión co exterior cando nin sequera había redes sociais. E, por suposto, como todos os domingos, o noso cociñeiro Miguel Mosteiro pasarase por aquí, por Hora Galega, así que agardovos a 7:30 da tarde. Estaremos pendentes, grazas María. E deixámolos cas tenras imaxes da celebración do 72 aniversario da querida elefanta asiática Momo no zoolóxico de Yangon, en Myanmar. Un animal que xa se converteu nun símbolo deste espazo e proba diso é a cantidade de xente, moitos nenos, que se congregan para homenaxeala. Momo chega ata o lugar das celebracións, onde a sorprenden co aniversario feliz que entoan todos os presentes. As festividades duran varias xornadas e incluen un programa de música, de entrevistas e xogos para culminar cun pastel de aniversario especial elaborado para ela con froitas e verduras, que non dubida en compartir e mastigar cos outros elefantes do zoolóxico.